nome de Cachena utilizábase para designar unha poboación bovina estendida no suroeste ourensán, nos montes da Serra do Xurés e do Leboeiro e nos montes do Quinxo. No ano 1984, Sánchez Belda sostiña que a súa orixe non era coñecida, aínda que polo seu aspecto xeral situaba no tronco cántabro, por ter características comúns a outras razas da mesma procedencia, como a cor do pelo e a cúpula nos sementais. Pero a súa cornamenta, totalmente diferente, é indicativa doutra ascendencia, quizáis a do vós primigenios mauritanios, do que derivarían algúns bovinos do norte de África. As primeiras referencias escritas desta raza son do ano 1936 e atopámolas na Geografía General del Reino de Galicia. Os datos foron recompilados polo entón inspector de Hixiene Pecuaria e xefe provincial de Gandería de Ourense, Javier Prado Rodríguez Lameiro, quen a definía como vaquiña liliputiense, rústica, que vive en liberdade, en pastoreo constante nas montañas do concello de Entrimo e que, aparte da súa diminuta talla, ofrece como signo característico unha franxa ao longo da cara de coloración máis baixa que o resto da súa capa castaño escura e unhas liñas negras ao redor dos ollos como se a res levara lentes de grosa montura. A área principal de orixe e dispersión xeográfica abrangue as zonas montañosas dos concellos incluídos no Parque Natural Baixa Limia Serra do Xurés, na provincia de Ourense, e nas estribacións montañosas do Parque Nacional Portugués de Peneda Xerés, pois é unha raza capaz de aproveitar limitadas posibilidades forraxeiras en terreos pobres de chan ácido e de clima húmido e frío. Na segunda metade do século XX, coa automatización do traballo no agro, a raza sufriu unha regresión censual, quedando acantonada na localidade de Olelas, no concello de Entrimo. Cando se iniciaron os traballos de recuperación nos anos 90, comezou a súa expansión desde terras do Xurés, dende os orixinarios concellos de Entrimo, Lobios e Muíños, ás zonas limítrofes como Quintela de Leirado, Calvos de Randín e Baltar, e incluso ao Irixo e Beica do Bolo, dispersándose por toda a provincia ourensá e logo polo resto da comunidade. Hoxe en día os censos da raza están en clara expansión, con ganderías de Cachena incluso nas comunidades autónomas de Asturias, Extremadura e Castela e León. Das características morfolóxicas da raza destacan o seu pequeno formato, con perfil recto cóncavo e proporcións moi harmónicas, recortadas e de marcada helipometría. A cabeza é pequena, con fronte lixeiramente deprimida e curta de cara, pabillóns auriculares poboados de pelo, testa con melena pouco abundante e cornos en lira alta de grandes proporcións e sección circular, de cor ámbar e punta negra. Os beizos son grosos e o fociño enrugado, bordeado de aureola branca. Ten os ollos oblicuos separados e a mirada moi viva. A súa mandíbula é poderosa e presenta un morro desenvolvido nos machos. O pescozo é curto, harmónico e con gran papada, desenvolvido e escuro.
O tronco é redondeado e robusto, de cruz prominente e coa liña dorsolumbar sensiblemente recta. Presenta un peito ancho, de gran capacidade torácica e costelares ben arqueados. A grupa é ancha e lixeiramente derribada. A cola é de nacemento un pouco adiantado, longa e con borlón escuro. As extremidades están ben proporcionadas e dirixidas, de oso fino e articulacións rectas, con cascos negros pequenos e duros. As coxas e a grupa están pouco desenvolvidas. O sistema mamario está ben conformado, de volume harmónico acorde co tamaño do animal. As mamilas están ben dirixidas e o ubre ten boa produción leiteira e abundante protección pilosa. A capa é castaña clara avelá, máis escura na rexión do pescozo e no caso dos machos. As mucosas nasais e xenitais son negras e o escroto de cor clara, con mancha escura na súa parte distal, chamada cúpula. A raza críase en explotacións de réxime extensivo puro, con suplementación de cereais e erva seca. A súa rusticidade e grande adaptación ao medio fana economicamente moi rendible fronte a outras razas cárnicas de grandes formatos e de produción leiteira, que requiren máis cuidados e custos de alimentación. Na actualidade, o seu principal uso produtivo é a carne. As características da raza, xunto coa súa forma de produción a base de pastos, leite materno e suplementación de erva seca e cereais, fan que as súas producións, carne de xatos, bois e vacas, sexan diferenciadas e de alta calidade. Os becerros acadan entre os 9 e os 12 meses uns pesos medios ao sacrificio de entre 90 e 120 kg canal. Xunto co bo rendemento da canal, presentan unhas altas porcentaxes de cuartos traseiros, onde se atopan as pezas de maior valor comercial, o lombo, o solombo, a cadeira e a contra. A carne é zumarenta, tenra e cunha coloración intensa, cunha boa distribución e infiltración graxa que a fai máis saborosa. Nesta raza, a cría e a alimentación natural favorecen un nivel moi elevado de ácidos graxos insaturados, de omega 6, omega 3 e ácido linoleico conxugado, todos eles con propiedades cardiosaudables. Gran parte dos criadores comercializan baixo a súa propia marca a través de canles curtas de proximidade, como carnicerías, tendas delicatessen especializadas e restaurantes, e de forma directa do produtor ao consumidor, producindo e comercializando nalgúns casos en ecolóxico. Trátase dun marketing de contacto, dado que moitos dos clientes coñecen persoalmente a gandería. A cachena é unha das razas autóctonas españolas admitida para o emprego do logotipo 100% raza autóctona, o cal funciona como unha marca de calidade para as súas producións. A promoción a través de feiras e mercados anuais, tanto internacionais como de carácter autonómico e comarcal, resulta de vital importancia para dar a coñecer a raza e os seus produtos ao público en xeral e a posibles novos gandeiros que queiran traballar con este tipo de animais. A principal feira referente desta raza é a Semana Verde de Galicia, que se celebra anualmente en Silleda. Nela expóñense e póñense á venda exemplares vivos e tamén se realizan concursos morfolóxicos. As feiras gastronómicas serven de estímulo e de promoción para os produtos destas razas, dado que é unha forma de promoción directa de cara ao consumidor final.
Todos os anos se realizan distintas feiras nas que se mostra a calidade dos produtos e das distintas posibilidades culinarias. Neste senso, a feira gastronómica máis notable é Salimat, o Salón de Alimentación do Atlántico, que todos os anos ten lugar en Silleda, un escaparate onde se mostran as exquisiteces culinarias e as distintas presentacións dos produtos da raza. A Asociación de Criadores da Raza Cachena, Cachega, foi fundada no ano 1999 a iniciativa da Xunta de Galicia e dos criadores da raza existentes nesas datas. Cachega é a entidade recoñecida oficialmente como xestora do libro xenealóxico da raza e está integrada dentro da Federación de Razas Autóctonas de Galicia, Boaga. Entre as súas funcións están a de recuperar, conservar e exercer un control xenealóxico dos animais da raza e colaborar xunto coa Administración e a Federación en todos os aspectos para mellorar e promocionar a raza. Boaga dispón dunha web propia dende a que se ofrece información sobre a raza cachena, noticias e as actividades máis salientables. Ademais, os criadores socios de Cachega dispoñen da páxina web para publicitarse, para vender animais vivos e carne e tamén para dar a coñecer os excelentes produtos da raza a través de carnicerías, casas rurais e restaurantes que os ofertan.